A hostalaría prepárase para acoller de novo clientes no interior dos locais e nas terrazas e hai moitas ganas de volver a encontrarse cunha certa normalidade. Sí, moitas. Sobre todo os clientes. O recuperar os nosos clientes, a xentiña aquí dentro, o ambiente de cafetería puro, eso sería o ideal, o que estamos desexando. Si, aquí xa facíamos comida para levar, xa era unha cousa que nos facíamos habitualmente, pero logo ca situación, pois a xente, ao haber pouca oferta nos outros locales e que non había posibilidades, pois deronnos a oportunidade, probáronos e realmente continuamos con elo. Foi o que nos fixo continuar o tempiño este. Isto oblíganos a traballar, non é a replantear, é facer un día a día. Cada día hai que pensalo que non podes facer plás nin estereotipos. O sea, cada día hai que vivilo e plantealo como che vai a salir. Non sabes con que vas a contar. Entonces te fai un pouquiño, inda que cree certa incertidumbre, faite ver a vida de outra maneira. A apertura implica unhas limitacións de aforos que para os locais pequenos é unha nova pedra no camiño. Hai ganas, pero a normalidade é a medias, porque en establecimentos pequeniños que temos 5 mesas, abrir o 50% son 2 mesas. 2 clientes que se poñan tomando un café, pois xa se acabou o negocio. Como Manoli, Carlos optou por non pechar e seguir servindo para levar. En lugar de atender os clientes detrás da barra, ten que facelo pola venta. Bueno, pois foi moi duro, porque claro, só podemos vender para levar e só podemos vender un pouquiño de comida para domicilio, bueno, pois aguantando como podemos, nada máis, para pagar facturas e temos que tirar como sea. Paciencia e que se restablezca a normalidade o antes posible, porque mentras non estemos todos vacunados e volva a normalidade, pois pouco temos que facer, ter paciencia. Víctor faino cunha mesa de por medio e na porta, igual que o resto está desexando recuperar o seu espazo. Temos moitas ganas, porque xa levamos moito tempo nesta situación, traballando a través dunha mesa e non é situación para unha cafetería, ni pos donos ni pos clientes. Tamén todos coinciden en algo, a súa gratitude á resposta dos clientes habituais. Gracias aos clientes salimos adiante, cunha restricción de horario cerrando ás 5 da tarde, porque den adiante entendemos que xa non é horario para estar facendo nada aquí que non sea dar un café, porque dar unha cerveza implica complicarse a vida. Entón, ás 5 para casa, e nada, leválo como se pode e esperar a que chegue o día de mañá. Porque o certo é que os locais que decidiron non pechar sobreviviron estas semanas grazas á fidelidade dos seus clientes. Sí, moito, gracias a Dios, sí. Moito que, de feito, vou a agradecer desde aquí a todos os clientes, que me emociona, o que nos apoyaron, sinceramente. O fin e o cabo de emocións vai isto.